A aposta polas pedagoxías activas favorece a creatividade e experimentación dos cativos a través dos materiais de refugallo que as educadoras da Escola Infantil de Ribeira converten en espazos de xogo, como este no que os pequenos celebraron a festa de Nadal. A idea surdiu porque eu quería que representara un pouco a idea do Nadal, que representara un pouco os elementos que caracterizan ao Nadal, non? Pois o trineo, o tema da neve e, sobre todo, quería que fora con material de reciclaxe, que ao final é a forma na que traballamos neste cole, que priorizamos moito materiais naturais, como pois cartón, madeira, bueno, é así. O Concello de Ribeira colabora coa Escola Infantil destinando unha partida para a adquisición de material didáctico que permite aplicar este innovador sistema pedagóxico. E agora na nosa escola intentamos traballar con pedagogías activas, axudounos moito o Concello para poder mercar materiais e demais. Colaborar no material didáctico destas novas actividades pedagóxicas donde, bueno, hai a sensación é que o rapaz aparte de aprender, investigue, sepa, teña ideas, se poida desenvolver non solamente sus actividades intelectuales, sino tamén afectivas e emocionais. Cartón, madeira e outros elementos reciclados constituíron a base principal desta aldea de Nadal, na que os pequenos e as súas familias pasaron en grande para dar a benvida ás festas.